Ola, vou a dar lectura dun fragmento da miña obra Ecoando nas Valgadas que leva por título O Eco 3. O eco vive naquelas paraxes de pedra calcaria, adornadas con aciñeiras e orquídeas, nas paraxes que son eternas e ateigadas de covas que brúan cando vai virar o tempo. A sombra da forcada do medio indicaba que xa era hora cumprida, hora de merenda, hora de sacar o gando. A sombra do beirado tocaba no seixo da parede. Quen poría ese seixo? Sen o coñecerse cadra fixo un reloxo de sol por casualidade. En todo o caso xa era a hora. Polo camiño cantaban as gadañas nos prados. Xuño ten cor de soidade, sempre o dixe. Moitas grazas, feliz Día Mundial.